Ola, imos facer un pequeno percorrido polos principais índices de calidade e impacto de revistas académicas. É aconsellable consultar este tipo de índices antes de enviar un artigo para publicar. Así saberemos se a revista ten un mínimo de calidade ou non. Comezaremos polo JCR, Journal Citation Reports. Está dentro da plataforma de Web of Science. Basta con facer unha busca por título e vemos en que categorías temáticas está asignada esta revista, a tendencia do seu factor de impacto nos últimos anos e o seu ranking. Observamos que é unha revista do primeiro cuartil e que ten diferentes posicións en función das categorías temáticas ás que está asignada. Scopus tamén ofrece un índice semellante. Podemos buscar a través do campo Fontes por título de revista. Por exemplo, damos aquí o título da revista, da información sobre a porcentaxe de citas, o percentil máis alto, e se prememos encima do título, temos acceso ao ranking, en función tamén da categoría temática na que está asignada esta revista, o posto e o percentil. Outra opción pode ser consultar o Estimago Journal Rank. Permite facer unha busca por título e tamén nos amosará as categorías temáticas nas que se encadra esta revista, o cuartil en cada unha das áreas e a evolución do seu índice que se chama SJR. Outro índice moi coñecido a nivel internacional é DOAG. É útil especialmente para encontrar revistas que publican en acceso aberto. Imos poñer de exemplo a busca da revista Redmarca. Atopamos a revista, prememos no título e nos ofrece información. Está indicando que non cobra por publicar, non hai APCs, ao mesmo tempo a licenza, o editor e a ligazón para poder entrar na páxina da revista. A nivel nacional hai dous índices que están tendo especial importancia na NECA nos últimos anos. Un deles é Dialnet Métricas, podemos facer unha busca por título tamén, por exemplo, Rotur, que é unha revista de turismo, está asignada na área de economía, ten un cuartil 3 no último ano e tamén ten unha posición. E para rematar cos índices, podemos facer unha busca da revista no selo de FECIT. Rematamos este pequeno percorrido.